A preocupación e o malestar continúa medrando no sector da hostalería. A poucos días de que o goberno permita a estes establecementos abrir as súas terrazas ao 50% do aforo, a maioría deles asegura non ter garantías de como vai a ser esa reapertura. Por iso piden ás administracións competentes que tomen medidas máis claras e concisas. Que haya una información un poquito más veraz y más rápida, en la cual no haya solo borradores o medidas interpretativas, sino que tengamos una información clara y concisa de las medidas que tenemos que tomar. Ni podemos recuperar lo perdido, ni tenemos ninguna garantía a cómo va a ser a partir de ahora. Hemos perdido una campaña, la de la Semana Santa, muy importante para la hostelería. El verano, eso está en entredicho. E mentres uns se preparan para a reapertura, Nos estamos preparando con servicio a domicilio, non solo para intentar mantener los puestos de trabajo, pero también para atender a los clientes, que por problema de aforo non podemos atender. Outros aseguran que traballar ao 50% do aforo é unha medida que lles abocará ao peche definitivo. Traballar a un 50% do aforo, que nin sequera un 50% real, é un 10%, xa que co distanciamento social os espacios redúcense moito máis do 50%, é imposible, xa que non poderíamos nin sequera cubrir os gastos do que conleva abrir as portas. Hai preocupación en como se va a xestionar o distanciamento social nun sector de ocio como o noso, no? No que a xente vai a estar xunta, a charlar, tomar unha caña, é complicado. Penso que teríamos que facer máis casi de vixilantes de seguridade que de hostaleiros. Co que si están de acordo todos os hostaleiros é que chegou o momento de reinventarse. Por iso moitos preparan xa novas alternativas de cara á nova normalidade. Creo que debemos estar más unidos que nunca, creo que debemos hacer más fuerza, pues reinventarnos como haremos nosotros en el local con delivery, pues comida para llevar y bueno, implantar las normas higiénico-sanitarias estrictas, buscar algún tipo de sello de calidad para los establecimientos que sí cumplamos ese tipo de normas estrictamente para darle mayor garantía a los clientes, que creo que hoy en día es lo más importante. Poco a poco fuimos publicitando un nuevo servicio que fue el reparto de café a domicilio y la verdad ha tenido mucha, mucha aceptación. Empezamos en el centro de la ciudad, en el centro de Pontevedra, empezamos también a repartir en la ciudad de Vigo y hoy en día estamos enviando ya cafés a toda la provincia de Pontevedra. También, aprovechando las medidas de la fase cero, que solo se puede quedar bajo cita previa, fomentamos un poquito los cursos de barista, que es un especialista en café, para gente que se quiera formar y aprender un poquito sobre esta infusión, aprovechar el tiempo, y vamos a hacer cursos totalmente individuales y bueno, los vamos a hacer en la cafetería para aprovechar y rendir todo este tiempo. Os hostaleiros pontevedreses desexan que chegue xa o día no que poder abrir os seus locais con total seguridade, pero para iso cren que é necesario que se tome medidas a nivel local, a máis demandada, a supresión das taxas municipais. Vémolo moi negro, a verdade. Precisamos, para poder manter as nosas empresas abertas, axudas directas do goberno e da Xunta. Precisamos por parte dos concellos tamén a eliminación das taxas municipales. Precisamos que se manteñan os ERTES hasta que recuperemos a normalidade e o 100% da nosa facturación. Estaría bien que pudieran crear algún tipo de plataforma donde pusieran toda la información verídica de esta situación, ya que, bueno, creo que tenemos un exceso de información y mucho de ellos es falsa, y para nosotros los hosteleros o para cualquier persona que tenga un tipo de negocio, creo que sería una ventaja para nosotros tener una información verídica y clara y concisa de dónde leer. E mentres as medidas non chegan, os hostaleiros seguen traballando dende o silencio para que esta imaxe se poida volver a repetir o antes posible.